Cando Helena nacía con un obxectivo claro, que era escoitar, aprender para sentar as bases da cidade que queremos, do presente e do futuro. Escoitar a todo o mundo e tamén, por suposto, a xente nova. Hoxe visítanos Sebas. Naceu en Venezuela, pero leva 10 anos sendo un lucense máis. Con 17 anos está nese momento da vida que ten todo por decidir. Damoslle a benvida. Benvido, Sebas. Hola, moitas gracias por vir. Moitas grazas a ti por invitarme. Pois, efectivamente, estás no último ano de bacharelato, con 17 anos, e pendente de decidir o teu futuro. Como estás vivindo este ano? Pois a verdade é que bastante tranquilo. A verdade é que pensaba que segundo de bacharelato iba a ser unha cousa doutro mundo, imposible, como pois calquera houbera vendido o curso, pero a verdade é que é un curso máis. Se ven, notase que hai un pouco máis de presión, tampouco é algo para matarse deixalo. Tes xa decidido que vas a estudiar cando remates bacharelato? Sí, a verdade é que sí. Quero estudar Enxeñería Mecánica, porque a verdade é que quero dedicarme ao mundo do motor, algo que gústame moito, pois é un sueño que quero cumplir. Gustaríache facer o teu proxecto de vida e o teu traballo nesta cidade? Traballo e proxecto de vida o teño bastante complexo e complicado porque, primeiro que todo, non podo estudar a carreira en Lugo debido a que directamente xa a Universidade de Santiago non ofrece a Enxeñería Mecánica, tería que ir a Vigo ou ao campus de Ferrol da Universidade da Coruña. E o proxecto de vida, a verdade tamén que o teño complexo porque a industria do motor, automotriz, fabricación, ensamblaxe ou diseño, pois en Lugo directamente non temos como pode ser a Citroën en Vigo ou Peugeot en outras cidades galegas. Pero se profesionalmente poidera ser compatible, elixirías Lugo para vivir? A verdade é que o pensaría. A verdade é que o pensaría porque penso que hai cidades que poderían ofrecerme máis cousas en xeral. Pois aí é onde temos que traballar para convencerte de que continúes aquí. Que fas no teu tempo libre? Cales son as túas aficións? Música, ler, escoitar máis música ou sair con os meus amigos á rúa a dar un paseo. Da vosa xeración dixe moitas veces que, bueno, pois que está todo feito, pero ti recoñéceste nesta idea ou crees que aínda queda moito por facer? Depende ao que te refieras con todo feito, o sea, si te refieres de que todo está inventado, pois evidentemente non, hai cousas que van seguir progresando e progresando e progresando ata chegar a cousas novas e eso non vai deixar de ser así nunca, o sea, nunca poderemos afirmar que todo está inventado. Pero se te refieres con que todo está feito, con que todo o temos feito para nós, pois tampouco. Non fomos nados con todo feito e eso pois se mentira unha idea xeneralizada que ven de certos estereotipos, pois. Nos teus momentos de ocio, cando quedas cos teus compañeiros, compañeiras, na programación cultural que ofrece a cidade, crees que se poden facer melloras? Na programación cultural, si, como non, o sea, máis que ir aló con as actividades e poñer moitísimas máis actividades, pois eu pensaría que a mellor maneira de melloralo sería publicitalo mellor. Porque hai moita xente que non sabe que existen este tipo de programas, este tipo de encontros, este tipo de actividades e é un espazo que estamos perdendo, non? Ao fin e ao cabo, para xuntanza e aprendizaxe da mano do Concello. Se ti poideras facer algo en Lugo para a xente da túa idade, que farías? Pintar fachadas e poñer árboles. E isto é algo bastante curioso porque a xente
xeralmente boten falta espazos verdes. Cando eu estou falando con os meus compañeiros, os meus amigos, sempre é que Lugo é unha cidade bastante gris, que faltan espazos verdes. Mentira non é, o sea, cando nós, que somos moi curiosos, vemos, por exemplo, na página de Arquivo Lucense, fotos antigas, vemos que na Plaza Mayor, por exemplo, había un montón de árboles e provocaba para dar un paseo. Tamén os colores nas fachadas, nos edificios, pois eu creo que sería algo moito mellor para a xuventude, para fomentar o encontro na rúa en vez de nunha casa, nunha cafetería, que non digo que este mal, sino que se temos esa posibilidade de mellora do ambiente para facelo un pouco máis sano e máis amigable, pois eu creo que deberíamos telo como punto de mellora. Decía hoy antes cando te presentaba, ti naciche en Venezuela. Aquí xa eres un lucense máis. Definirías esta cidade como unha cidade que te acolleu ben, como unha cidade aberta? A verdade é que sí. Esa é a parte para min é unha parte moi importante, e cando teño ocasión sempre o pregunto ás persoas que decidiron coas súas familias elexir Lugo para vivir, para estudiar, e no teu caso intentaremos convencerte que tamén para facer o teu proxecto de vida. Cando no teu momento de ocio saes, ves algún perigo, ves algo que mellorar na parte de ocio nocturno, algunha inseguridade, que che parece? Evidentemente sí, de noite sobre todo. A ver, eu non experimento persoalmente tanta inseguridade, pero sí que hai cousas que vemos de noite ou a xente nova que nos preocupa. O sea, o incremento das pelexas ou o incremento de abusos en diferentes momentos de fiesta que son bastante grandes, non? Xerales, nas cidades que aterran tanto o nosos pais, pois é un problema real, é un problema evidente que está ali. Entón, pois, sí notase certa inseguridade, pero a verdade é que tampouco é unha cousa tan exagerada como queren pintar algunos. O sea, hai que tomar medidas, é evidente, pero non creo que Lugo sexa unha cidade insegura como pode ser unha cidade máis grande como Madrid ou Barcelona. Bueno, falas con moita claridade e identificas perfectamente pois onde tú crees e a túa xeración, seguro, porque o que tú opinas seguro que é compartido por a túa xeración, que se debe facer na nosa cidade. Pero como te ves dentro de 10 anos? Dentro de 10 anos? Traballando, viaxando e coñecendo máis desta cidade, al fin, o sea, porque cando non somos novos, ou máis cativos ou máis pequenos, pois non somos tan conscientes do que realmente temos de frente, e pois eu a verdade que recoñezo que dentro de 10 anos vou voltar a Lugo, porque evidentemente teño que marchar a estudar para coñecela de verdade. Bueno, en certo modo xa te convencín nunha entrevista de 10 minutos, pero en todo caso a importancia de que hoxe nos acompañaras era que a mocidade, as persoas, os xóvenes, tiveran un espazo en donde identificaran as cousas que se poden mellorar, a promoción dos eventos culturais, a creación de máis zonas verdes, bueno, esas medidas para que, sin ser catastróficos no análise da seguridade, pero si se identifican que hai cousas que hai que mellorar, pois sexan, bueno, escoitados, o máis importante, non? Sexan tidos en conta. Ademais, fixéchelo nun casi perfecto galego, o que ademais puntúa o esforzo que faz por se integrarte nesta cidade e sobre todo, pois, por tamén aportar para construir e facela un pouquiño mellor. A mocidade é o futuro. Non podemos entender as cidades sin que teñades unha parte importantísima nas decisións, nas opinións, nas reflexións, como a que hoxe acabamos de facer. Eu quería agradecerche que nos dedicaras estes minutos, que sigas pois, moi vinculado á nosa cidade, aínda cando empeces a túa etapa universitaria, e que a sigas pois, mellorando e enriquecendo, como sei que estás facendo. E, por suposto, o noso compromiso de que espazos como este, en donde poidas compartir esas inquedanzas, sexan, bueno, pois, periódicos e, sobre todo, sexan realmente relevantes tamén no modelo de cidade que queremos construir.
Eu desexoche moita sorte na túa parte académica, tamén na parte profesional e, por suposto, pois que aquí sempre terás o teu espazo. Moitas gracias, Sebas.